Bueno. Hola, aquí estamos de nuevo. ¿Se escucha? Escuchamos. Bueno, en fin, parece que estamos yendo más rápido de lo previsto. Bueno, pero vamos a tener espacio suficiente como para poder hablar. ¿Qué necesitamos hablar? Somos, bueno, mejor que haya uno más. A ver. Zulema, estoy pasando revista. No, pasando. No, estaba la puerta abierta. Yo creí que vos la dejabas por algo la puerta abierta. Por eso no la cerré, Rolly. ¿Cómo me voy a poner a cerrar la puerta? Hola, escucho la voz de Antonia. ¿Qué tal, sí, Antonia? ¿Cómo vas? Bueno, no tenemos a todo el mundo hoy presente, pero bueno, somos 20 ya. Es un buen número para empezar. Podríamos recapitular algo por si alguien hubiera estado demorado para entrar. Ben, hablando en galego que corresponde, tínhamos visto estas bandeiras e as cores das bandeiras para constatar esa ciencia infusa, entre aspas, que é o inconsciente das linguas. Probar iso, comezamos a probarlo, tentar probarlo, a partir da imaxe, da idea dos deuses pagáns masculinos e a relación cos deuses da man. E había ese mitoloxema segundo a cual a palma representaba a deusa única e os dedos aos cinco deuses principais das tres funções descobertas por Dumézil, nos que falan línguas indoeuropeas. Non é cuestión de razas, como xa temos visto, senón das línguas que falamos. As línguas exercen unha influencia en nós como se fosen unha ciencia infusa, algo que nos determina, condiciona inconscientemente, por certo, e, por tanto, de alguna maneira, conviría que saíse a consciencia para ver se bon e mal. De cualquier maneira, o que poderíamos dizer, tomándonos dunha frase evangélica, por os frutos os coñecerán. Iso quer dizer, se a cultura global destes días, con todos os fallos que ten, que son muitísimos, muitísimos, se a cultura global a que prevaleceu, a das linguas, ou dos povos de linguas indoeuropeas, e de cuño cristán latino, e, por tanto, a que máis progrediu no mundo. Estamos a facer un xuízo, de alguna maneira, que pode ser partillado por todos, pero que é comprometido. Entón, agora, sendo xa 27 os que estamos, comezamos a ver as variacións nas bandeiras de tres cores. Viramos a Union Jack en todo o seu proceso de conformación. 1606, depois 1801 e 1801, coa desaparición do Parlamento irlandés, irlandés dos señores invasores, dos terratenentes, porque o povo estaba, tiña absolutamente vedado o goberno. E peço disculpas a Rubén polo que dixen. Como dixen eu, Rubén, estás aí? Dixen Irlanda del Norte ou que dixen antes? Claro, é el norte de Irlanda. Irlanda é unha sola, claro. Entonces é el norte de Irlanda. O que eles chaman o Ulster, que non é precisamente exactamente o Ulster, pero en fin. Bom, entón, estábamos a recapitular que
tiñamos a primeira, máis ou menos que reunía os tres cores, e se os reúne a partir do século XVII, e confórmase ao comezo do século XIX, é algo que non é tradicional, é algo que surxe, que está íncito nas linguas. Os primeiros que decapitaran un rei e que gobernan prevalentemente o Partido Conservador da Irlanda, do Reino Unido, ten por cor distintiva a gravata azul. Por tanto, iso significa que son do antigo Estado Chan, que comprendía os que producían a riqueza e non gobernaban, pero que comezaron a gobernar no Reino Unido a partir da decapitación de Carlos I, e que proceso que se consolidou na Revolución Francesa, onde xa directamente, a pesar de que as monarquías continúan a durar en quase todo o mundo até a Primeira Guerra Mundial, xa o poder estaba compartido e prácticamente era o diñeiro, o capital, o como queira chamarse, a riqueza, o que goberna, e non tanto o asociado, sí, pero os antigos detentores do poder, por ser a nobreza, o exército, o que fose, xa mediatizados. O primeiro é o poder financeiro, como temos hoxe. Ben, estamos entón, partíramos da bandeira da Unión Europea, vimos o que lle faltaba, notase o que lle faltaba, o branco e o vermelho, estadistas e sabios, pensadores e un exército propio, unha forza propia, e vamos ao que temos agora. Agora sí, xa estamos na tricolor francesa, que é a terceira, que xa de unha maneira clarísima a primeira, que pon as tres cores. A tricolor italiana é sumamente próxima, ven da francesa, cando aínda a francesa non era símbolo nacional francés. Na época de Napoleón era símbolo internacional da revolución. Napoleón fixo virar isto, transformouse nun pretendido imperio internacional de centro francés. Pero que acontecía? Por que verde en vez de azul? Soi verse o peso da natureza, porque o verde é a vegetación, etc. Iso quase dá no algo, iso quase dá en el blanco. Mas cuido, creo, máis exacto dicelo de outro xeito, dicirlo de outro modo. No inconsciente destas linguas, das linguas indoeuropeas, as tres cores corresponden aos deuses, os dous deuses másculos das tres funções. Stig Wikander, un sueco, estudou o Mahabharata da India, o grande poema xunto do Ramayana, máis importante o Mahabharata, a grande India, e Jordi Mesil, recriador da mitoloxía comparada, teñen visto no Mahabharata o matrimonio poliándrico de Draupadi, unha muller que tivo que casar por unhas circunstancias propias da cultura da India con cinco irmáns. Iso, no plano épico humano, parece como algo extraño, e ás veces pensouse que iso transparentaba algún tipo de organización sociolóxica. Parecería que non, pero parecería que non, é o invés. No Tíbet, no Nepal, houve en alguna oportunidade matrimonios poliándricos como reflexo da religión india. De cualquier maneira, con isto non queremos entrar no discurso do debate da guerra de sexos e o,
e o discurso feminista, no cual se queren, depois de acabar con isto, vamos volver, porque vamos ter que volver a iso e ver cousas interesantísimas. Estigme cando eu dime se teñen visto no Mahabharata o matrimonio poliándrico de Draupadi. Ser transposición ao plano humano épico do mito indo-europeu no cual os deuses masculinos especiais, xunto dos deuses masculinos, había unha deusa única polivalente. Foi dime se o que viu e probou nuns traballos últimos que se publicaron depois da súa morte, La Cortes, en castellano, lino eu por vez primeira, depois conseguí o original francés, La Cortesana e los Señores de Colores. Dume Silviu que a cor dela, da deusa, era o verde. Como probamos isto? Como probou Dume Silisto? Viu nas biografías indias do Buda, do Espertado. E, sobre todo, moito máis claro, porque está máis próximo de nós, nas cuatro fasóns nas carreiras do circo romano. No circo romano, que mesmo no Imperio Romano do Oriente, xa cristán, continuaban a correrse, non no Coliseo, sino no circo, que era prolongado. En Roma era como se fose non un un rectángulo, sino que era unha ida e unha volta con dous cabos redondeados. As facción ali, os carros que corrían, non eran tres, eran cuatro. Os brancos protegidos de Xúpiter, primeira función, os vermelhos protegidos de Marte, naquela función primeira que tiña o Marte romano antes de converterse en virar en deus do direito, os azuis de Quirinus, o Rómulo divinizado e, portanto, representante do povo, figura do povo, e os verdes, facción da mai terra, segundo Tertuliano, xa un autor da época cristán, ou de Flora, a mai terra, ou Flora é o mesmo. Quem fala de Flora é Ioannes Lidus, do século VI, é un bizantino xa. Un bizantino cando aínda o Imperio Bizantino non fora carcomido polo Islam. O que é igual. O bizantino Lidus diz que o povo ficaba desconsolado se non vencían os verdes, porque os verdes eran os da protectora da cidade. Mesmo se pensaba seu nome, Flora, di él, ser o nome secreto de Roma. Está, é un bizantino que está falando. Logo, o verde da terra substitui o azul da masa productora. Por tanto, substitui o nacional ao social. Non se entende? Aproximadamente se teñen o texto bambelo. E agora ven a explicación. Napoleón iniciou a carreira na França revolucionaria. Mas era corso. E os corsos que idioma falan? Falan toscano, a pesar de que hoxe fai parte da República Francesa. Daí os movimentos separatistas e todo iso. Nun momento, Napoleón naceu nun momento no que aínda non surxían as teorías da nacionalidade de Mazzini e Renan. Non se traballara filosófica, sociolóxicamente, o conceito de nación. Había grandes estados nación, pero o conceito de nacionalidade, minorías nacionais, linguas diferentes que non tiñan independencia, era algo que se axitaba no século XIX. Mazzini opinaba que a nación se definía por características objetivas, costumes, religión, lingua, e Renan pensaba por características
subjetivas, los que tienen conciencia de pertenecer a un determinado grupo nacional. Las dos se complementan, o objetivo y o subjetivo. Si hablamos de elementos objetivos, o más importante es la lengua, que siempre interfere. También puede haber excepciones. Pero dijimos eso ahí. Francia, para Napoleón, era el campo de su actividad. Y la revolución, o su tiempo. O imperio, él, víao, no como francés, víao como romano, internacional. Mas, no su corazón, anterior a las teorías, falaba toscano. Probó ter querido hacer de su hijo o rey de Roma. Morreu muy joven. O rey de Roma, no de París. E de xeito mucho más secreto, porque eso evidentemente es un dado que de aquella no podían tirarse consecuencias, él llevaba siempre una bagaje de campaña, una bagaje de campaña, ¿no? Siempre el libro Ossian de Macpherson, que fue el libro que produjo o estalo do romantismo por toda Europa. Traducido ao italiano, no una versión inglesa ni una francesa, sino una italiana, que fue traducido 3 años después de ser publicado en italiano. A Napoleón atribuye a mudanza da cor da divisa da Italia. Histórico o no, es verdad poética, esto es mito, no buen sentido de la palabra, no un mito mentira como es, como utilizamos hoy. Cuando un mito perdeu a su fuerza, para no ser una mentira. Así es como usamos la conversa curriqueira. Pero un mito no significado que ten cuando un mito ten vigencia e idea fuerza, absolutamente soberana. Si no es vero, es bien trovato. Ahora sí pasamos para bandeiras de dos colores. Y aquí topamos con estados que senten a falencia desta das dúas cores. Porque aquí ya chocamos prácticamente con a parte do inconsciente das linguas que ten que ver con os números. Diso ainda non temos desenvolvido nada. O que sí sabemos, e que eu sabía sempre na escola secundaria xa, que a bandeira argentina faltaba de unha cor. Faltaba de unha cor, sen dúbida ninguna. As cores argentinas son as da divisa dos Borbón, de facto, de facto. E así está desenvolvido en libros publicados na Argentina. O que se debe pôr no seu contexto, ha de ser posto no seu contexto. Se ha de pôr en contexto, pode ser. A luitar, aquí en galego ainda manténse oí e equivoqueime, pero non é o momento de velo. A luitar, luitando, realistas e patriotas, nomes bellos, a desempoar a actual bandeira. Por qué? Digo rapidamente, porque verdaderamente non foi unha luita internacional pola independencia. Foi unha luita pola independencia, pero a partir do facto dirimente de 1805, cando a maior, do punto de vista da enxeñaría naval, a máis importante era a española, dun imperio xa en decadencia, en Trafalgar e destruída a armada, esbandállase o imperio. Esbandállase o imperio. Un ano depois, os británicos invaden a América do Sul, o Río da Plata, que é o que máis lle interesaba. E repeten o intento no 1807. Pronto caen na conta de que chegaba para eles ter o dominio naval dos mares, dos océanos, e que non era preciso outra cousa. Está claro?
De ahí que, na verdade, e aquí estou sí a dar opinións, as loitas pola independencia son as loitas entre realistas, partidarios do monarca, cautivo até 1815, e os patriotas que defenden as ideas da soberanía popular, moitos deles non pretendendo aínda a independencia. A bandeira española actual era a bandeira da Armada e dos portos navais ou fluviais. E daí que a bandeira que hoxe chamamos española flutuou no Forte de Buenos Aires até 1815. Non, a única diferenza é que non tiña o escudo que lle pomos hoxe, tiña outro escudo. Deixamos iso aí e vamos ás cousas argentinas, das divisas dos Borbóns. Pero, non, aínda estamos no texto anterior. No Forte de Buenos Aires. O máis próximo dun pendón nacional das Españas era o albo branco de Cruz Rubra de Borgoña ou Sant André, como a da Irlanda antiga, pero a espada a actual é de todo guerreira, vermello e autocomplacida, amarelo, e tamén falta a terceira cor, que non é branco, vermello e azul. E tamén recusa a tradición de dúas cores a verse depois. Ahora sí vamos, Rubén, por favor, a seguinte. Aquí temos as antigas de España, brancas, esta é a máis común, foi utilizada, esta da República e esta é a actual, sen un escudo. A máis antiga española era esta. Esta outra era, curiosamente, unha casualidade, a bandeira da Armada Rusa. Daí foi tirada, pero esa é unha historia que corresponde á historia da bandeira, deixámola ali. Belgrano preferiu o azul do céu e o branco das divisas usadas na Revolución de Maio. Na Revolución de Maio usáronse as tres. Pero por que Belgrano escolleu branco e azul? Porque os realistas usaban as vermelhas. As primeiras foron de dúas faixas, unha branca e azul, dúas cores iguais, e outra de tres, pero era branca, azul no meio e branca abaixo. A fins de 1812 surxe o deseño actual de tres, azul, branca e azul, por causa da visibilidade. O que deu o curioso resultado de Carlos IV e Fernando VII en Goya parecerem como primeiros presidentes da Argentina. Pero atención aquí, hai un detalle importante que tiñamos visto antes, en algún momento, debe de ser a página seguinte. Página seguinte, a ver. Pasamos a página seguinte. Non era outra anterior. Vimos antes unha. Aí estaba. Aí estaba. Aí está a banda que parece ser, esa non importa agora de quen era, pero era prácticamente, este era o escudo dos Borbóns, e pasamos, sí, por riba da outra, pasamos para a seguinte a esta. Dos presidentes argentinos. O intuito, propósito actual, non é facer historia, só deitar unha ollada no inconsciente lingüístico. Aclaremos algo. A bandeira de Belgrano era azul. O azul de céu é unha elaboración posterior. Unha elaboración posterior fruto da influencia unitaria. Sabemos que as bandeiras decolóranse ao sol. E así surxiu o celeste, que foi característica propia
dos unitarios. Finalmente acabó siendo así, pero no miremos lo de abajo y sigamos con la historia. Por imperativo arquetípico, psicológico, objetivo, siempre se percibió la oscura falta de la tercera cor. O primer intento para acrecentarla fue el acrésimo de una faixa diagonal rubra por la Liga Federal o Unión de los Pueblos Libres las provincias de la Banda Oriental, Entre Ríos, Santa Fe, Córdoba, Corrientes y Misiones, esas no las modifico, que declaró a independencia y a República Federal, no Congreso de Oriente, el 29 de junio de 1815, en Concepción del Uruguay, llamado Arroyo de la China, perante la regresión absolutista de Fernando VII. Fernando VII es libertado, vuelve en 1815 y declara anulada la Constitución de Cádiz de 1812, y nuevamente rey absoluto. A rota o derrota de Artigas y las costas viradas de Buenos Aires, el gobierno de Buenos Aires no quería saber nada con Artigas, recusó, despedir los embajadores en la Asamblea del año 13. Los únicos elegidos por voto popular, y esa bandera y las costas viradas de Buenos Aires tuvieron, impedieron. Mas la bandera perdura, asociada a principal, en la República Oriental de Uruguay, como principal bandera de la provincia de Entre Ríos y como histórica en Santa Fe y Córdoba. Y ahora vemos esas banderas. Allí en baixo está a de Artigas, no la tiremos ainda. A que fue da Confederación, en la época de Rosa sí, pero también en la época en que se fichó a Constitución do ano 1853, hasta la Batalla de Pavón en 1861, a do centro fue a bandera da Confederación Argentina. Eran los dos primeros presidentes antes de la secesión de la provincia de Buenos Aires. A ver si pasamos para la próxima página. Tras la Guerra do Brasil, la ascensión federal en Buenos Aires incluyó a cor terceira, vermelha de cuatro barretes frígios y sol vermelho también en el centro. Fue bandera de la Confederación Argentina hasta la Batalla de Pavón, en septiembre del año 1861. Es un dado oculto prácticamente, porque únicamente visitando museos pueden ver esas banderas. Todas las federales mudaron o azul celeste por lo azul, tanto a la Liga Federal cuanto a la Confederación. Deran vanidas, resultaron desterradas como sinais de barbarie, como señales e indicios de barbarie. O federalismo teórico vencedor, ao certo, fue vencido. Ao vencer os unitarios renovados, hubo dos divisas, a bélica de sol amarelo, una ya era de Belgrano, con un azul más intenso, y a civil sin o sol incaico era o que representaba. A diferencia semiótica esvaíuse a unificarse na do sol, na época de Alfonsín, do que ainda non temos falado. Non no arquétipos, temos falado, temos tres cores, do que ainda, do numeral non temos falado. Falamos, sí, do arquétipo símbolo das cores. Dito na linguaxe simbólica, ahora, a más alegría, y tenemos tres cores, que ainda no hablamos de trialidad en las bandeiras, pero no más energía que o vermelho. Por la complejidad de este asunto, ese punto será visto más adelante, o vermos a raíz de algunos sinais religiosos que se cruzan con cuestiones de género y otros asuntos. Y aquí llega o momento de las preguntas o de las dudas.
donde estemos desenvolvido aquí bien o tema de española que de algún jeito fue prometido. A tercera cor, na época da República Española, foi cumprida porque sustituíron unha banda vermelha por o violeta. Aí había unha historia complexa porque o violeta ou o morado, na verdade, era un pendón que arcaicamente era vermelho, pero ao cabo resultou ser a terceira cor. Pero a iso deberíamos darlle outro espazo, parecería bastante conflictivo, diríamos, tratalo dunha maneira desapaixonada. O que sí, quen queira facer preguntas, é o momento preciso para continuar con isto. Ainda non temos acabado con o inconsciente das linguas, pero hai moito visto xa que pode dar lugar a preguntas, a muitísimas preguntas que me faço eu tamén. Somos 31 hoxe, van bon lugar, bon número. Alguns xa perderon o entusiasmo. Por favor, alguna pregunta, e senón continuo co que estamos a falar. Dos números. Se queren, continuo falando dos números. Víramos que había no mundo pagán de linguas indoeuropeas tres funções. Soberanía, sabiduría, que aparecía proyectada na Persia e na India, na cor branca, o vermelho, no cual vou determe un momentinho. Sabemos que na India o sol, o calor, fai atesada a xente, ademais a mistura de populacións tropicais con populacións máis ao norte fixo que houvesen tipos humanos diferentes, a pesar de que todos somos parentes, como temos visto no sábado anterior, se mal non lembramos. Pero que cousa curiosa, o deus da guerra na India védica, Indra, tiña cabelo vermelho, e Thor, Donar, Thunras, o xermánico correspondente, tamén é de cabelo roxo, pelirrojo en castellano. Cousa curiosa, o deus da guerra é entre os escandinavos e entre os atesados indios antigos, tiña por cor característica o cabelo vermelho. Non importa aí para nada o asunto das razas. As diferenzas físicas dos diversos povos son a adecuación da población ás características xeográficas. Os africanos que reciben os rayos máis quentes de todo o planeta teñen a pele negra porque senón terían cancro de pele. Como se chama? Temos médicas aquí, así que poderían chamar melanomas son, supoño. Todas as restantes características, os ollos dos povos inuit, os esquimós, andan fechadiños así porque senón o reflexo do sol na neve cegaríaos, e tantas outras cousas. E enchendo estes 5 minutos antes de entrar no desenvolvimento das características desas tres funções do punto de vista da súa aplicación nas bandeiras, falemos de que na Europa antiga, antes do século XIX, qual era o tipo físico de beleza absolutamente soberano desde Escandinavia até o Mediterráneo? Ese tipo era o de Apolo. Pele branca,
cabello negro de reflexos tan negros que eran azules. Dirán, no norte también, no norte también. Branca de Neve que é o nome do conto popular tan coñecido que en castellano é Blanca Nieves. Branca de Neve, sempre na Alemanha, na Escandinavia, o conto descrevia como branca de pele, con os labios do cor dunha pinga de sangue caída na neve e de cabellos negros, absolutamente negros. Era o ideal, tal vez propagados desde o sul, polos imperios, Imperio Romano, Imperio Bizantino, pero absolutamente soberanos mesmo na Escandinavia ou na Rusia. Terán pensado por que Lolita Torres e la Oreiro, Natalia Oreiro, son tan populares na Rusia. Porque son mulleres brancas de cabelo escuro, tanto escuro quanto un cabelo pode ser. Non existen cabelos absolutamente negros de brillo azul, pero aproximanse de ese ideal. E dito isto, como estamos enchendo o tempo e faltan prácticamente 3 minutos, poderíamos dizer cuando foi que as loiras saíron e receberon a palma da victoria nos concursos de beleza que xa están mal considerados polos movimentos feministas, e tal vez teñan razón, eu non entro a opinar aí. Iso foi precisamente no momento en que xunto do romantismo comenzaron a dominar o mundo os británicos, os povos xermánicos e os escandinavos. Prácticamente, tanto xermánicos e anglosaxóns teñen por cor de cabelo común un castaño claro con moitas variacións. Pero no século XIX tamén comenzaron as teorías racistas absolutamente demoníacas e perversas que aínda non chegaran a darse conta de que somos todos parentes. En ese momento comenzaron no Imperio Británico a privilexiar as súas orixes escandinavas ou transatlánticas, saxonas, e comenzaron a imaginar que ese protótipo era loiro, de cabelo claro. Anteriormente, o branco, o cabelo claro, era imaxen de sabedoría. Por qué? Porque as cans son brancas. E os vellos tiñan o timbre de sabios. Pouca xente chegaba á grande idade e os sabios eran, e os vellos eran respeitados como sabios. As tonsuras das igrexas céltica ou romana, houve moitas, eran maneiras de remedar a alopecia, a calvicie, porque a calvicie era sinal de vellice, de idade prolongada. Enténdese o que digo? Entenden? Aclárase, ben. Entón, digamos que na antiguidade unha cousa era o ideal de beleza, outra cousa o ideal de beleza que se desenvolveu a partir da hexemonía política dos povos transalpinos a meados do século XIX, coa unificación alemán, o progreso, o mirar para os escandinavos como a fonte en Wagner, o modelo, porque a mitoloxía fora conservada por eles,